Vamos a seguir a orden de que está no programa. Por lo tanto, vaya a ser a directora xa de Patrimonio Cultural a que inicie esta fase final do encontro. De agradecerlle que esté aquí. Bueno, eu penso que ela voluntariosa en estos aspectos e, polo tanto, responsable de estar aquí. Pero, polo tanto, non quere dicir que non lle agradezamos que ocupara parte da tarde dun venres estar connosco. Polo tanto, moitas grazas. Grazas, moitas grazas, Iago. Boas tardes a todas e todos. Primeiro, lóxicamente, agradecer ao Consello da Cultura Galega a invitación a participar nesta xornada tan interesante do Guidoiro Areoso. Despois, lóxicamente, de todas as intervencións que xa se fixeron dende o punto de vista técnico, de investigación, dos afectados directamente, os responsables do ámbito local. A mí me gustaría dar unha visión un pouco máis normativa ou xurídica en relación con todo o que a problemática da protección, da conservación e da investigación do patrimonio arqueolóxico dentro do ámbito normativo que tenemos nestes momentos vixente e, lóxicamente, o ámbito normativo que vincula directamente toda acción e intervención por parte da Dirección Xeral. Se me permitides, entón, vou a facer unha breve, procurarei breve, reflexión sobre esta cuestión. Da intervención, lóxicamente, da outra participante, pois podemos entablar calquer tipo de cuestións. A protección xurídica do patrimonio arqueolóxico pola súa natureza, ten unha peculiaridade que lle otorga as características propias. Como é sabido, noso patrimonio e noso ordenamento xurídico administrativo, os principios de publicidade e seguridade son fundamentais e irrenunciables. Non deben sorprender as dificultades prácticas que isto entraña cando falamos dun patrimonio oculto ou semioculto, como é o arqueolóxico, definido legalmente non pola súa caracterización histórico-artística, senón pola súa metodoloxía de investigación. En efecto, a Lei 8/95 de Patrimonio Cultural de Galicia define os xacementos arqueolóxicos como aquel elemento susceptible de ser estudado con metodoloxía arqueolóxica. Definición, con todo, que se revelou no noso e outros ordenamentos como realmente útil para a defensa do noso patrimonio cultural en coherencia coas cartas internacionais na materia e a especialización científica que o seu tratamento in situ require. Para o interesante tema que hoxe nos ocupa, antes de nada, convén aclarar que o planeamento de ordenación municipal da Illa de Arousa aparece identificado un elemento singular. Trátase da mámoa do Areoso, dentro dun solo cualificado como rústico de protección de patrimonio histórico e figurando un nivel de protección importante en canto só se permitirían labores de investigación segundo os permisos necesarios. A disposición adicional da nosa lei determina que todo elemento que figura nos catálogos vai a pasar a formar parte do inventario xeral do patrimonio cultural e, por tanto, debemos lembrar que o noso artigo 24 concibe que os bens inventariados son aqueles que merecen ser conservados. E, polo tanto, o artigo 54 da lei o que establece a necesidade de autorización administrativa como un mecanismo de protección para evitar precisamente a súa desaparición,
nas intervencións e actuacións sobre bens inventariados. Toda autorización concíbese como unha potestade de intervención previa sobre unha actividade pública ou privada co fin de sometela a un control anterior á súa execución que garanta a súa adecuación ao interese xeral. Neste caso, é o interese cultural do ben, o seu valor, producto e resultado dun proceso de patrimonialización que o fai merecente de ser precisamente conservado. A lei establece para os bens inventariados a garantía imperativa da súa conservación. Esta non se refire a mera e estricta conservación física, senón, ante todo e sobre todo, ao seu valor, o que lle fai merecente do recoñecemento por parte da comunidade cultural, da sociedade, que ve nel un elemento relevante para a súa identidade e para o seu proceso de configuración no tempo. Así, explicado o valor, compréndese que tamén para os elementos inventariados se entenda que existe un contorno de protección imprescindible para a lectura do mesmo e a súa preservación, estudo e interpretación. Na ciencia arqueolóxica falamos de que non é intelixible un ben arqueolóxico sen o seu rexistro ambiental. Non hai, por tanto, unha arqueoloxía sen arqueoloxía da paisaxe. Isto unido a que pola súa disposición física este pode prolongarse en estruturas aínda non afloradas en superficie e exixe unha cautela real e efectiva sobre todo o espazo. Plasmación territorial que é irrenunciable para o seu mantemento como valor digno de coidado e susceptible de posta en valor. A Lei de Patrimonio predica que todo ben de interese cultural debe de ser inventariado, que é inseparable, que este é inseparable, por tanto, do seu contorno. Isto consiste en defender que non existe unha conservación do valor cultural do ben inventariado sen unha cautela específica sobre todo o espazo circundante. Unha vez máis, a cautela ten aquí un significado específico vinculado á esencia arqueolóxica do ben. En efecto, non responde tanto a criterios de visibilidade do ben en si mesmo, tal como se entende en outros elementos como poden ser os arqueolóxicos ou os consuntos monumentales, senón, sobre todo, en factores, en outros factores e parámetros. Do que se trata aquí é da configuración dun espazo cautelado que responda á naturaleza do ben que se preserva no chan, ás veces incluso por debaixo da cota do suelo. No caso dos elementos arqueolóxicos, isto ten particular relevancia porque a patrimonialización e patrimonialmente cautelado é un espazo notable de toda a superficie, no que poden aparecer novas estruturas que a súa vez determinarían un novo punto exterior sobre o que se contaría a distancia de protección. Considero, polo tanto, que na Dirección Xeral de Patrimonio contamos con ferramentas técnicas e xurídicas que nos permiten operar administrativamente sobre estes bens en busca precisamente da súa defensa e da súa protección. Non entro a falar, lógicamente, porque xa o fixeron os interviñentes anteriores ao longo de toda esta jornada, sobre instrumentos ben administrativos, de investigación ou técnicos, non relacionados con todo o que é o tema das prospeccións e das sondaxes que se recollen tanto na lei como no decreto de actividade arqueolóxica. Aquí os elementos se sabe onde están, se sabe onde se sitúan, con grau suficiente de coñecemento. Neste momento están sendo estudados e seguirán sendo estudados.
os resultados das investigacións que se están recollendo, documentando e ordenando para a súa posta a disposición da comunidade científica e da sociedade, en xeral, pois estánse traballando en elo. A maior amenaza, o dixeron aquí ao longo de todas estas xornadas, e todo ao longo de todas as intervencións, non é simplemente ou non é tanto unha acción antrópica sobre o xacemento arqueolóxico, sino que ten unha incidencia tremenda a acción da propia natureza, non? E, polo tanto, que o deber noso como dirección xeral é atender expresamente a reflexión científica sobre todos os riscos e sobre todas as amenazas que poden seguir actuando e, lóxicamente, poñer de cara ao futuro movemento, bueno, pois todas as intervencións que sexan posibles para evitar, lóxicamente, que este deterioro continúe sobre o guidoiro areoso. Bueno, grazas, veremos, bueno, pois eso, despois da intervención túa, que obxectivos poden terse cara ao futuro, obxectivos que algún dos que interveu con anterioridade a nós, xa puxo de manifesto como pode ser unha monitorización regular e permanente do propio illote, control dos procesos erosivos ou incluso, bueno, pois levarse a cabo futuras excavacións arqueolóxicas e de investigación. Bueno, grazas. Bueno, tócame a min unha intervención breve. Moitas cousas que se poden decir ou se pensaban decir están ditas. No obstante, quero facer unha chamada para que entre no debate, se é posible, algunhas cuestións. Non? En principio, a imaxen que se saca destos procesos, coñecidos xa antes, anteriormente, pero expostos hoy sintéticamente, con moita eficiencia de imaxen, é que unha traballo de investigación arqueolóxica deixa descuberto unhas estruturas moi significativas, moi singulares, que son parte dunha que se incorporan de unha forma contundente á memoria colectiva, polo tanto, a capacidade de facer un relato e unha historia desta Illa dos Mortos. O que si é ben certo que durante xa na excavación arqueolóxica por cuestións de inclemencia ou ben a posterior resistencia ou non desas estruturas en ese ambiente entra en un proceso de pérdida de materialidade e, por lo tanto, de lectura, de imaxen e, por lo tanto, de lectura. Eso a min preocúpame. Eu non me quero poñer nas orixenes das reflexións dos pandulleiros e de Pablo Iglesias, non, e moito menos. O que sí chama a mi atención que no debate non saíran, e o reclamo, porque son especialistas, non? O reclamo, cariñosa e afectivamente, como non podía ser de outra maneira, de que se analizasen ben cales son as formas de investigación arqueolóxica con metodoloxía arqueolóxica, por suposto, non invasivas. Eu penso que en ese aspecto hai un repertorio importante que está aí presente de ciencias e técnicas aplicadas que podían dar información non invasiva, desde unha práctica invasiva. Despois, tamén parece moi importante poñer outro punto de reflexión en este sentido,
está coñecido en parte porque foi aflorando por medios, digamos, derivados da climatoloxía ou estruturales, que tamén o quero decir de paso, como son as corrientes mariñas, colonizacións e utilización da ría, etcétera, etcétera, que tamén están aí para volver desequilibrar, pero volver a equilibrar un sistema, ¿no? Por lo tanto, eu penso que é necesario tamén en conta en no debate estas cuestións. A mí pareceme importante que estos métodos non invasivos, que podemos relatarlos, todos os temas presentes, tamén deben de servirnos para definir o alcance deste xacimento que é máis de 4 ou 5 mamas, por iso que está quedou clarísimo, pero si saber esa fertilidade que ten e que alcance ten en función dos estudios que xa se teñen de distintos niveis de marea en distintas etapas históricas, algunhas lonxanas, outras máis pertos. E en esa base, ver en que relación ten co resto dos illotes e establecer o que normalmente un ben de interés cultural a lei nos recorda e nos recomenda delimitar ese xacimento, ese sistema de xacimentos, ese conxunto de xacimentos que teñen unha unidade do todo inquebrantable e non descoñecida por todos nós. Por lo tanto, é necesario delimitar ben ese conxunto, ese sistema de xacimentos da Illa da Morte ou das Illas da Morte. E a súa vinculación, por lo tanto, e isto hai que agradecerle a Pablo, con toda unha vida en que en continuidade estuvo presente que os da Illa da Rousa. Bueno, e por que esta delimitación? Porque, lóxicamente, xa remato, porque un sistema, un ben interés cultural inmoble de orden territorial tan quebradizo, quebradizo en súa conservación e súa autopermanencia ou a permanencia posterior, debe de tener un plan de conservación preventiva urxente e que ordenaría moito tanto os usos como ordenaría tamén aos estudios de investigación que se deben levar a cabo dentro de un proxecto que se derivaría ou se propoñería como proposta final por ese plan de especial de conservación preventiva urxente deste xacimento peculiar, singular, e que sería ademais de singularidade e modelo para outros eventos posibles, bueno, os acontecementos de ese tipo cultural que están en por exemplo, na illa, como se quedou claro, ou en outras partes da costa galega. E, por último, decir que en este plan de especial conservación preventiva, pues tamén ten que haber pues, unhas propostas de promoción, como se debe difundir, como se debe de estudiar, bueno, en fin, todas estas cuestiones que darían. Non é unha panacea, un plan director ou un plan especial de reforma interior ou un plan de ordenación deste tipo, pero, dende logo, é un elemento que todas as administraciones, supoño que si se sentan a falar, se poñen de acordo. Porque hai unha incidencia que non nos esquezamos que tamén é de costas, non? Madrid, a administración autonómica, a administración local, a administración provincial, que sí está tratando temas de patrimonio e este é enormemente importante. Despois deixo na palestra o tema de si é ou non convinte desde o punto de vista da unidade que conforma este sistema de illas do Illote de Eroso co resto do Parque das Illas. Eu non teño un criterio, pero se iso ten unha unidade, pois gostaria saber discernir e aclarar desde este punto de unidade no todo se é parte ou non é parte, nada máis. E ten agora a palabra Rebeca, que remataría esta mesa para dar entrada despois ao debate total. Gracias, Iago. A verdade é que non teño moito que aportar con respecto ao que se comentou, pero sí que me gustaría un pouco abrir o debate, que é un pouco un dos objetivos desta xornada, e sobre todo poñer
ou intentar poñer na mesa algúns puntos que creo que saíron ao longo da tarde e me parece que son de interese para ese debate, non? Creo que Guideiro Areoso é un exemplo moi significativo e por iso foi o que escollemos para iniciar os encontros monográficos co patrimonio que pon en marcha hoxe a sección, porque é un espazo singular, como vimos, que está suxeito a un proceso de deterioro moi importante que común, como comentou Elías, a outros patrimonios. Entón, aínda que como patrimonio teña a súa singularidade, creo que tamén debe atenderse por este xeito, non? Pero ademais creo que o Illote é un dos sitios que seleccionamos para estes encontros porque nel se aproximan, se achegan vontades, e creo que eso se veu esta tarde. Se achegan vontades por parte da cidadanía, por parte das administracións públicas locais, rexionais, e se achegan vontade por parte dos investigadores, que creo que están facendo un esforzo moi importante para, de xeito voluntario, ás veces no paraguas de proxectos e de determinadas institucións públicas, coñecer que está pasando en Areoso e un pouco ver cara a donde debemos ir, non? Para min foi moi significativo algo que comentou Pablo Iglesias cando lle facía pregunta dese o que se está facendo repercutiu no Illote, repercutiu positiva ou negativamente. Creo que foi importante o que comentou con respecto a Illa, o documental Illa dos Mortos. Para min, dentro do meu punto de vista, visto dende fora, supón un cambio de paradigma. Un cambio de paradigma entre o que él decía que facía até ese momento, que era tapar o patrimonio, porque era o que lle dixeran que había que facer, frente a o que destapar o patrimonio e a partir de aí todos os procesos que se inician, ¿no? Me parece moi interesante tanto que se vexa de xeito positivo que a través do coñecemento do patrimonio é unha das maneiras que debemos, polas que debemos apostar para a súa conservación, e o proceso que se inicia a partir de eso, pola súa banda e pola banda da Asociación Pandulleiros e por suposto do Concello, de traballo directo coa comunidade, explicando que hai ali, que se pode facer, que non se pode facer, e como se pode contribuir á conservación dese patrimonio. Para mí me parece un punto de inflexión moi, moi importante. Entendo o que di sobre os museos, entendo a necesidade de cada comunidade de conservar no lugar os elementos patrimoniais que son propios. Non estou a favor da realización de museos en todos os lugares, porque ten a súa problemática, entre eles a conservación dos propios museos, o mantenimento, etc. Pero sí me parece importante unha serie de aspectos que se comentaron, entre eles a proposta de Pandulleiros de ensinar o Illote no Illote, o sea, creo que é moi interesante. Pero tamén creo que é importante a proposta que fai Elías. É necesario, estamos vendo que ao longo da tarde, sobre todo na primeira parte, se ven actividades de xeito, bueno, máis ou menos colaborativas ou coparticipativas, pero realmente non hai un plan integral, como propoñía Iago, que aglutine todo isto e, sobre todo, que haxa un proxecto que implique a diferentes axentes, que implique as comunidades locais, os gobernos locais, as administracións públicas, as institucións de investigación, os investigadores, etc. E, dende o meu punto de vista, habería que empezar por aí. Unha, para acadar fondos para seguir traballando en pro da conservación do patrimonio de Illote e, por suposto, para poñer en valor todo o que se está facendo a todo momento, ¿no? Tamén me parece moi, moi interesante o proxecto Guideiro Dixital. O sea, creo que un pouco apunta na liña que te comentabas de explorar vías ou técnicas para traballar non de maneira directa no Illote,
creo que en ese sentido se expuseron algunas, no solamente a excavación arqueológica, sino todo el tema de levantamientos fotogramétricos, a reconstrucción 3D, a recuperación de las fotografías, permite precisamente eso, ¿no? Traballar co patrimonio da illa, do illote, sen estar incidindo directamente en él. Y bueno, creo que non teño nada máis que engadir, creo que a partir de aquí podemos empezar un debate.